Natura Monbus chegou a Sevilla na procura da cuarta vitoria consecutiva e saiu cunha malleira que mingua as súas opcións de playoff. Na primeira parte os galegos neutralizaron os interiores locais, pero a súa falta de acerto desde o perímetro C2 condicionou. Penny otorgaba vantaxe a Sevilla. En Anquiville, con 10 puntos case seguidos, contiña a distanza local en 5. 38-33 o descanso. Na segunda parte, co paso dos minutos, a defensa galega foi cedendo e o acerto no lanzamento exterior seguiu sen aparecer. Obradoiro asinou un 17% de 3, 5 de 29 intentos. Sevilla entrou 10 arriba no último cuarto e, impulsado por Hernán Gómez, pechou o choque con 26 de diferenza. 86-60, 15 puntos, 11 rebotes de Hernán Gómez. Duro correctivo para Río Natura Monbus ante o penúltimo clasificado. Con opcións de gañar o partido, o cadro galego viu abaixo no último cuarto, onde recibiu un parcial de 31-15. Ademais da derrota, o peor de todo foi a lesión de Haris Giannopoulos. Sufriu unha escoradura e apenas puido xogar 5 minutos. Tra a derrota, Moncho preguntáronlle se o equipo aínda pode pelexar por meterse nos playoffs polo título. Creo que tenemos que tener los pies en el suelo cuando la realidad del equipo es ser quienes somos. Nosotros somos un equipo muy humilde, un equipo pequeño, y esto de los playoffs es para otros equipos, ¿no? Se tiras 30 veces de 3 e outras 30 de 2 e sometes 18 tiros, entra dentro do normal a derrota. Así remataron a serie de 3 vitorias seguidas do Río Natura Monbus e moitas das súas posibilidades de entrar no playoff. Nestas circunstancias, xa o digas nais, o importante é non levar un golpe. Pero como sempre veñen todas xuntas, Haris Giannopoulos volve de Sevilla cunha escordadura de nocello.